Pode relatarse unha historia da humanidade a través de pequenos e grandes episodios de desobediencia. Desde o principio até hoxe, a evolución e construción permanente das sociedades políticas e dos povos tamén é unha historia de insumisión e rebeldía fronte ás arbitrariedades e injustizas. As fendas da historia viñeron sempre da man das movilizacións populares, do antagonismo, do conflito e da canalización da indignación, facendo a quen de artellar alternativas ao preexistente. Indignación, logo desobediencia, en algunhas ocasións mudanzas revolucionarias. Foron moitos os métodos e as fórmulas de desobediencia e desacato á autoridade as que deron saídas ás situacións máis graves de injustizas ou de falla de liberdades. Moitas batallas perdidas, pero tamén algunhas gañadas. Moitas por gañar. En todos os continentes, en todos os frentes, ao longo dos séculos. Loitas de emancipación social, nacional ou polos dereitos civís, loitas para as maiorías sociais e as xentes do común fartas dos privilexios, ou tamén para aquelas minorías fartas do inxusto e arbitrario, do autoritarismo e da represión, loitas de individuos e tamén loitas de povos, loitas de resistencia ao imperialismo, ao colonialismo ou a prol da igualdade entre xéneros, tamén contra calquera outro xeito de sometemento e de explotación do home polo home, como a contra o escravismo e a segregación racial. Finalmente, resistencias de todo tipo de abusos na procura da dignidade individual e colectiva, un combate sen tregua dos oprimidos fronte aos opresores en favor da súa liberación. A desobediencia é, pois, o motor da historia. Pode personificarse en individuos ou en líderes, ou ben diluirse nas comunidades. Pode ser pacífica ou non selo, pero a desobediencia máis eficaz é aquela que troca multitudinaria e anónima, cando esta pertenece á multitude e corresponde a ela decidir rachar co pasado e repensar un mundo novo, baixo novas regras. É cando a desobediencia cobra sentido, cando gaña se fai lei. Mediante ela superáronse situacións que van do réxime feudal ao apartheid. Foi así como se construiu a loita pola independencia dos povos sometidos ao imperialismo. Foi tamén a maneira de lograr abolir normas discriminatorias e asentar novas ordes que pasaran páxina. Desobedecendo, contestouse a maquinaria perversa das guerras e invasións imperiais, desde o Vietnam a Irak. A través dela e da resistencia fíxose fronte ao fascismo nos anos 30 e 40 do século pasado, no Estado español, en Francia, en Italia e na Europa enteira. A desobediencia foi a que provocou a instauración de gobernos progresistas en Latinoamérica que racharon coas institucións do neoliberalismo salvaxe e permitiron albiscar unha saída digna para as maiorías e minorías culturais analfabetas e que nunca contaran, as clases populares. Hoxe, como a onte, é a mellor arma para afrontar un escenario de suspensión democrática e empobrecemento masivo que desposúe aos individuos dos atributos de cidadanía e convérteos en súbditos das corporacións e dos poderes financeiros, gobernados a través duns representantes que toman decisións contrarias aos intereses dos máis, centrados en autoprotexerse e autorrexenerarse. De Portugal a Grecia, do Estado español e as nacións que o integran as clases populares do corazón de Europa, do sur de Europa ao Sáhara e Palestina, da Cataluña desobediente que loita polo seu dereito á libre determinación ao noso propio país. Desobedecer hoxe consiste en oporse aos novos vellos mecanismos de explotación e tamén imaginar, soñar e construir alternativas a un capitalismo que derrubou a democracia xa limitada. Acabo per si algun dia flaquegen les forces, no tenim dret a estar cansats, segurament, però si algun dia no ho veieu del tot clar, tot s'emborrona, tot es posa gris i us poseu el 8 de maig del 1945 a les portes de Mauthausen. Allà on els nostres herois, els nostres supervivents, aquells que de les cendres de l'horror nazifeixista van fer el jurament del mai més enlloc contra ningú, que és la nostra bandera, i van fer una paraula que avui és segurament la consigna de la unitat popular al segle XXI. Tanqueu els ulls, aixequeu els punys i sentireu la veu més càlida i més tendra dels nostres herois que us diran 3 cops: no passaran, no passaran, no passaran. Visca la pau. Moi boas. Hoxe a equipa de Irmandade trasladouse á cidade da Coruña, aquí ao Centro Universitario Riazor, a un debate organizado por Galiza no Cero sobre desobediencia e alternativas.
Empezamos por Xosé Manuel, precisamente sobre o libro. Que se van a topar os lectores cando abran as páxinas e lean o teu libro? Que se van poder, que se esperan? Pois un colaxe de retrincos, con permiso de autor de Castelao, non? No de retrincos. Quero dicir, en realidade é unha serie de textos meus no ano 2008-2009 até este mesmo ano pasado, e que en realidade foi unha idea de Manu Santos para coller unha escolma de textos que eu publicara ou de transcripción de intervencións orais miñas en determinadas ocasións con un fío conductor. E o fío conductor é o proceso de rebelión cívica como xurde nos últimos tempos e, polo tanto, da desobediencia. A exhortación da desobediencia é un título que ven de algo que eu dixera no Auditorio de Galiza hai exactamente 2 anos, pero precisamente na idea de que é indispensable que a cidadanía activa, para empezar, se organice e que practique dunha maneira disciplinada, curiosamente, pois a desobediencia frente a un réxime injusto, un sistema injusto, e frente a toda esta dinámica do poder dos poderes, tanto o poder da plutocracia financiera como dos poderes dos inquilinos das institucións políticas para reconvertir os cidadáns en súditos e a seguir en servos e se cadra finalmente en escravos. Esta é a idea do libro. Moi ben, e cambiando un pouco de tercio, ten e non ten nada que ver, pero aproveitando que está Quín, que é representante das candidaturas de Unidade Popular, e todo o que estamos vendo co proceso soberanista catalán, simplemente unha valoración de todo o que estamos vendo, e que crees que vai acontecer dentro dun ano cando se convoque a consulta? Como ves o proceso? Simplemente iso, desde aquí. Eu non teño unha bola de cristal para saber cal vai ser o desenlace, pero en calquer caso, para mí é importante o proceso, por 2 razóns primordiais. Primeiro, porque é a cidadanía a protagonista, a que se organiza. Segundo, porque, ademais, é un proceso que arranca de bastante máis atrás de ser noticia, moito antes de ser noticia. Concretamente, toda a dinámica de consultas feitas a nivel municipais, que arrancaron coa primeira de Denis de Muns, e que foi unha autoorganización da cidadanía máis activa e onde realmente a única organización política que participou actuando pero discretamente, sin aparecer nunca como tal, foron precisamente as CUP, non? E iso que significa é que o proceso é irreversible. O desenlace estritamente político institucional de si se produce a independencia da nación catalana e, polo tanto, a constitución dun Estado propio ou aínda non, bueno, si o resultado é o desenlace positivo, tanto mellor, e xa. Pero, aínda que non o sexa, o fundamental é que é a aclaración. Aquelo que eu dicía cando foi Nunca Máis, que se esbarrulla, que o Estado e emerxe, mergulla a nación, isto en Cataluña está acontecendo e, por tanto, para min pareceme que é fundamental. Sobre todo unha cousa, que hai unha inmensa maioría, esmagadora maioría de cidadáns que están a prol de poderen decidir, aínda que unha parte dos que están a prol deso non teñan claro que vayan pronunciarse a prol dun estado da independencia, pero si en cambio de dereito de decidir. Eu creo que é todo un recital, un exemplo de como a política, cando a protagonizan os cidadáns e os niveis de conciencia medran e se decantan, pero realmente é imparable, porque é a propia sociedade a que se pon en marcha, non? Bueno, tendo en conta que, pregúntolle por a opinión dos 2 partidos do que conocemos como os partidos dinásticos, PP e PSOE, a súa posición respecto ao proceso catalán de cerrazón, e concretamente o PSOE, que foi un partido que nos anos 70 defendía o principio de autodeterminación, e o Xerro Balcaba ven de dicir que nunca aceptarían en ningún caso a consulta. Que valoración fai desa posición? Que se están autodescalificando como partido socialista
obrero e incluso español. Porque se queren ser españoles teñen que recoñecer a alteridade. E un dos vicios do Corral Nublado, como decía Max Estrella nas Luces de Bohemia de Valle Inclán, non? De Corral Nublado, que España, en ese sentido, o ámbito do Estado, pois unha das eivas conxénitas, ou polo menos que se deron ao longo de toda a súa historia dende o século XVI en diante, é a incapacidade para recoñecer a alteridade. Cando a min me din, ti és, eu digo, son galego, e dice, és galego, entonces español, verdad? Bueno, o sea, só admiten que ti sexas outra condición de que sexas o mesmo que eles, non? É un suicidio político. Porque é evidente que a segunda restauración borbónica é un réxime mal nacido, pero que ademais que está agónico. Está apodrecido por todos lados. Non hai unha soa institución do Estado, deste diseño de Estado, que non esteña podre, en maior ou menor medida. Non hai unha sola institución política que teña autonomía de decisión. O Estado español está convertido nun protectorado, o Cuarto Reich, que é a Unión Europea agora, e, por outra banda, os ocupantes das institucións políticas son monecos de ventríloco de poderes que non pasan por ningún control democrático, sexa a Comisión Europea, sexa o Fondo Monetario Internacional, sexa o Banco Central Europea, ou sexa simplemente a plutocracia e todas as súas ramificacións, os brazos dese inmenso polvo, dese pólipo que é esta plutocracia, non? E, polo tanto, están condenados a morte se aferran a seguir sendo os dous peares dun regime que se ven abaixo, non? E eu coido que o Partido Socialista máis gravemente que o PP, porque o PP é a ultradereita disfrazado de dereita. A min preguntábame a veces en Francia, xa hai certo número de anos, como era que aquí non houvese algo parecido, aquí quero dicir, no Estado español, algo parecido ao Front Nacional de Le Pen, etc., etc., e eu contestaba, porque están dentro, e ademais están na cúpula do poder, porque era cando Aznar, que é un lepenista, pois estaba como presidente. Pero, en cambio, o PSOE o que está condenado a esgazarse, esmendrellarse en varios cachos. Non ten posibilidade de sobrevivir a este proceso. Por lo tanto, é absolutamente suicida, pero ademais é un recital de conculcación dos máis elementais principios democráticos. Por exemplo, xa aparte de que sexa socialista, socialdemócrata, socialliberal ou que raio sexa, simplemente é unha das pezas dun Estado que pertence ás Nacións Unidas e que neste momento está violando a Carta das Nacións Unidas, tanto a Declaración dos Dereitos Humanos como a Declaración das Nacións Unidas sobre o dereito de determinación dos povos. Entón, dá a impresión de que son marcianos que aterraron aquí e chegaron moi tarde porque non se enteran do que está ocurrindo. Bueno, e para rematar xa brevemente, que, bueno, que valoración, o sea, que relación, que tipo de relación ten a Nova coas CUP e se hai algunha posibilidad de encontro, de entendemento ou de, a largo plazo, de entenderse, de colaborar, de incluso ir a eleccións conxuntamente. Non, coas CUP nós temos unha relación excelente, e ademais que coincidimos en moitas cousas, incluso cousas que forman parte da nosa propia índole, da maneira da nosa natureza. Nós non somos iguais que as CUP, porque ademais nós somos un ensaio que é moi recente, en un proceso constituinte moi aberto pero moi acelerado, e moi apremiado pola ameaza de convocatoria anticipada de eleccións e que había que ver que se podía facer, pero, en cambio, temos moitos elementos que son absolutamente comuns, o cual facilita moita interlocución. Para a nosa relación coas CUP, por exemplo, as conversas aínda recentes en Barcelona sobre o escenario, como se vai deseñando das vindeiras eleccións ao Parlamento Europeo, foi moi enriquecedor para nós. E intercambiamos as nosas propias experiencias aínda tendo como temos moi en conta que os nosos povos son moi distintos e que as nosas dinámicas son moi distintas, claro. En Cataluña a dinámica cara a secesión, cara a independencia, por lo menos a libre decisión, aquí eso non é verosímil
neste momento, pero, sobre todo, penso que o máis importante non é plantexarse como se fai convencionalmente por os partidos políticos que parece que funcionan de elección en elección. Acaban unhas eleccións e xa está pensando nas seguintes. E así non se fai política, non? Así simplemente estás bailando o son que che marca o aparato de poder que marca os calendarios electorais e as convocatorias electorais. E as eleccións europeas, para nós, en eso coincidimos coas CUP, creo eu, fundamentalmente teñen a importancia si conseguimos que por unha fórmula A ou B haxa un artellamento de posicións que, aínda que non se traducen alternativas electorais, mostren unha visión igual ou análoga, compartida, de que pasa co regime español e que rol teñen que ter os nosos povos no espacio europeo e como podemos deconstruir o actual edificio perverso da Unión Europea para ir a Europa dos povos, a Europa dos cidadáns e a Europa social. E, por lo tanto, que non é tanto a interés por resultados electorais, porque somos moi conscientes de que o Parlamento Europeo ten unhas posibilidades de influencia ou de retroalimentación en decisións políticas que a nos atinxen absolutamente limitada, pero que, en cambio, do que se trata é dun proceso que trascende o horizonte das eleccións europeas e ten que ir cara a unha creda democrática. A diferencia fundamental, as CUP están na dinámica interna de Cataluña, con unha dinámica potentísima, e nós non estamos nesa dinámica, pero no que influen que relevancia ten o que aconteza no escenario do aparato do Estado español para os nosos respectivos procesos, que non é a mesma relevancia que ten no caso da potencia do proceso catalán que ten, por exemplo, para nós que seguimos a ser unha especie de colonia interior. Moi ben, pois moitas gracias. Contigo xa rematamos e vamos a pasar coas preguntas a Kim. Primeiro, noraboa por ter xa data para a consulta no 2014 e nada, que simplemente, desde a CUP, que resultados, non só que resultado desexades, que eso está claro, sino que resultado esperades e, sobre todo, o día despois, como sería ese día despois, brevemente. Bueno, te tengo que llevar un poco antes de la celebración del referéndum, porque al revés que en Escocia o en Quebec, lo que se está empezando en Cataluña es un proceso desobediente a un bloqueo total del Estado, en el cual no el resultado del referéndum, sino la propia camino hacia la convocatoria, la propia determinación a celebrarlo pese al bloqueo total del Estado español, es el combate. ¿Y eso qué significa? Que es probable que no se celebre el 9 de noviembre. Es probable que en el camino hacia la convocatoria se ilegalice la propia convocatoria y si continúa el presidente, continúa el gobierno catalán hacia la convocatoria, haya represión. En consecuencia, la prohibición, haya represión por parte del Estado, haya suspensión de la autonomía catalana, o suspensión del presidente, o suspensión de lo que sea. Si no, no hay espacio en el Estado español para poder celebrar el referéndum de forma acordada y legal. Y legal, es decir, acordada. Debemos acudir, como mínimo intentar acudir a las instituciones internacionales, materializando el conflicto democrático y mostrando qué legitimidad tiene nuestra propuesta y qué ilegitimidad tiene la legalidad que se nos aplica, que prohíbe el referéndum. Es clave, pues, mantener el rumbo hacia el referéndum, aunque probablemente no pueda celebrarse en la fecha y en el formato que nosotros desearíamos. Bueno, outra pregunta moi concreta. Que relación esperades de Cataluña con Europa, especialmente, ca Unión Europea, concretamente, o día despois, xa a vida con todo o que din desde as institucións, o Van Rompuy e toda esta xente, de que unha secesión automáticamente significaría a saída da Unión Europea. Como valorades eso? Bueno, aquí hay dos cosas. Las CUP son de entrada la única formación política que arriesgando su popularidad o el caer bien a la gente lo ponen encima de la mesa de que a lo mejor no nos interesa estar en la Unión Europea, que como mínimo no vayamos en actitud de mendigos a mendigar una entrada a cualquier precio en la Unión Europea. Que la Unión Europea es un gran sistema
al servicio de la banca y del mercado financiero para expoliar los pueblos, y que nos pensemos dos veces si queremos participar y agravar aún más esta mafia organizada que es ahora la Unión Europea para la mayor parte de políticas relevantes que ejecuta. Eso de una parte hemos suscitado este debate, y de hecho la pregunta en un origen hace un año, 2 años incluía la palabra Unión Europea. ¿No quiere usted que Cataluña sea independiente dentro de la Unión Europea? Ahora no la incluye, porque hemos sabido también generar un debate alrededor de, bueno, vamos a preguntar sobre sobre lo que podemos decidir, y vamos a dejar en paz la Unión Europea, y que sean los propios ciudadanos también que puedan tener en paz el debate sobre ingresar o no en la Unión Europea. Eso es de una banda. De la otra, todo representante de institución internacional o de otros estados que se esté pronunciando estos días a favor o en contra del referéndum, de hecho lo está haciendo con intencionalidad política. Quien se pronuncia en contra tiene una intencionalidad política, tiene compromisos políticos, y quien se pronuncia a favor también tiene. No estamos viendo imparcialidad objetiva en ninguno de los pronunciamientos que son más relevantes o menos relevantes según quien los diga. Eso que tienen su importancia no lo niega nadie, pero nosotros pensamos que hasta que no se produzca el conflicto democrático, la materialización, y se tengan que pronunciar en serio sobre la suspensión de la autonomía catalana, sobre la suspensión hasta ese momento no sabremos cuál es su posición. Y hasta que no se produzca la independencia, si se produce, no sabremos también si estaremos dentro o fuera, si nos expulsará, etcétera, porque básicamente el caso de Cataluña no ha pasado en la Unión Europea aún, y es todo cuestión de negociación política. Porque la Unión Europea ahora es como la Constitución española, la gente se piensa que ha existido siempre. Se ha formado a base de negociación política, no a base de leyes preexistentes que predeterminan las siguientes, y así una concatenación infinita, ¿no? Es como lo mismo la Constitución española, parece que haya existido siempre, se conformó cuando Adán y Eva, y entonces no hay mundo posible fuera de la Constitución española, y todo tiene que cuadrar cuando fue fruto de una negociación política, fruto de una lucha social, fruto de una estafa social también, pero fruto básicamente de negociaciones. Pues así va a ser también el ingreso o no en la Unión Europea de Cataluña, o el permiso o no para ingresar, etcétera. Pensamos nosotros. Como última pregunta xa, tamén a pregunta que tamén lle fixen a Xosé Manuel Beiras, bueno, desde as CUP, que relación esperades concretamente con a nova Irmandade ou con outras organizacións ou partidos mesmo de Euskadi? Bueno, a banda de la relación, digamos, más personal, aunque política, de Beiras conmigo también por pasado, que hemos trabajado juntos y eso, las CUP tienen básicamente muy pocas relaciones internacionales aún, y no tienen desplegado ese frente. Es una coordinadora municipalista que ha dado un paso al Parlamento, pero que no ha convertido de golpe la organización en una estructura que trabaje a nivel nacional. Continúa siendo muy de base. Eso tiene ventajas, tiene inconvenientes, pero tiene, yo creo que en el Estado, 4 referentes, que serían Sortu, SAT, Movimientos Sociales de Madrid, Autónomos y ANOVA. Yo creo que son los 4 referentes con los cuales mantenemos muy poca relación efectiva, pero no afectiva, digamos. Una efectividad mutua. Sí, básicamente porque no tenemos desplegadas unas relaciones internacionales, ni unas relaciones exteriores, ni unas relaciones con otras formaciones políticas determinadas aún, y estamos en ello. Vale, bueno, pues nada máis. Desexarlle sorte tanto as candidaturas de Unidade Popular, que sigan co traballo que desenvolve a poder ser medrando, e tamén sorte de cara ao referéndum. Nada máis, moita sorte, e visca la terra. Suerte es básicamente casi todo lo que podemos pedir, sí. Moi ben. Pois nada máis. Podedes ver o debate que se celebrou antes aquí neste mesmo lugar, en Galiza no Cero, en Irmandade. Pois vémonos próximamente. Vámonos para Compostela. Moitas gracias.